Por cuarto ano consecutivo, Noia volverá a coller as xornadas de exaltación do berberecho. Será dende este xoves ata o domingo, con múltiples actividades. A primeira delas terá lugar o propio xoves, coa visita aos bancos de cultivo e a lonxa de Testal, dunha representación dos mellores cociñeiros galegos, algúns deles con estrela Michelin, como é o caso de Fernando Agrasar, do restaurante As Garzas de Malpica. Estaremos desde ali para que os cociñeiros, como a todos os anos, visiten tanto os bancos da pé como os bancos da flotes e despois se dirixen á lonxa de Testal. Eses mesmos cociñeiros, pola tarde, o que van a facer é unha masterclass ás 5:30 no Liceo para o público en xeral. O venres celebrarase o primeiro Congreso de Secretarios de Confrarías e Federacións de Galicia e o sábado desenvolveránse unhas xornadas técnicas nas que se afondará sobre a comercialización do berberecho de Noia e a súa marca de calidade. Quitamos hai uns anos xa un sello de calidade co logotipo berberecho de Noia pesca artesanal Rías Galegas, o cal, bueno, ven a diferenciar o noso produto de outros países, non? E de outras zonas, o cal tamén, pois, donde máis se consume en Barcelona, Madrid, Murcia, se exigen que sea berberecho de Noia, bueno, nós, como digo, levamos varios anos promocionando o produto, e, bueno, estamos moi contentos, non só a ter o mellor produto, senón promocionalo a todos os niveis. O último día, o domingo, farase unha degustación popular, como ven sendo costume na Alameda, na que se servirá o berberecho con arroz en empanada. A ración do produto venderase a un prezo módico de 2 euros, que irán a beneficio de Cruz Vermella e Cáritas. Como concelleira de Servicios Sociales, ademais, quero agradecerlles o xesto que teñen cas asociacións Cruz Vermella e Cáritas, porque con solo 2 euros de donativo poderán solucionar parte dos problemas que teñen moitas familias que tanto o necesitan.